Que merece o anuncio que fixo onte o ministro de Fomento Blanco da súa intención de transmitirlle a Xunta as competencias en canto aos plans de cercanía. Bueno, hombre, como intención sempre está ben. A mí me parece que, desde logo, pois como en outros lugares, debería haber servicios de cercanías. Claro, o único problema que ten este país é que de momento ten poucos, non? Más ben casi que ningún. Pero claro, en calquer caso, habrá que facelo nas mesmas condicións que se fixo en outros lugares, primeiro establecendos, poñéndos dende logo en servicio, e a partir de aí debería ser a xestión a da Xunta, non? En todo caso, cree que a Xunta debería dar o primeiro paso constituindo o ente ferroviario galego que se ten anunciado que de momento... Pois nós vimos demandando eso desde hai bastante tempo, non nos parece que efectivamente debería avanzarse en esa dirección, pero eu creo que, volvo a repetir, temos algún problema concreto desde o punto de vista práctico, e é que prácticamente, pois en fin, servicio ferroviario que poida considerarse como tal, que este adaptado ás necesidades actuais, etc., pois francamente pouco, non? Co cual é mellor que volvamos a insistir en que Ferrol-Coruña é necesario modernizar esa vía, que o eixo, en fin, que pode ir de Coruña a Ourense tamén se faga, e, dende logo, a conexión co Portugal que se avance neso, non? Porque, claro, e o digo con todo respeto, se o único que se vai a transferir como servicio son os cachos sobrantes das vías reformadas, pois por aí vamos a camiñar mal. Pero, bueno, eu creo que servicios de cercanías debería existir en este momento no noso país, e non existen. De feito, non deixa de ser curioso, porque cando un vai por aí adiante sempre lle preguntan: e como van os vosos servicios de cercanías? Que tal van? Pois non, de momento non hai, non?